O fragmento que vou a ler, o primeiro fragmento, pertence a Todo canto fomos, esta novela publicada no ano 2016, que foi Premio Gala do Libro Galego no 2017 e Premio San Clemente no ano tamén 2017. É unha novela que vai pola súa sétima edición. Vou ler un fragmento primeiro. Filomena sorriu. É incrible que case todas as mulleres da miña idade por aquí non saiban nada de todo isto. Cando se construíu esta escola? Preguntoulle Carlota. Hai 15 anos. Desde a Arxentina, algúns emigrantes enviaron cartos para que se fixese. Por iso, poucas persoas de máis de 25 anos saben o que é asistir á clase nesta bisbarra. Os homes tampouco saben ler nin escribir. Algúns homes aprenderon na escola que hai na Millarada, a 5 kilómetros daqui, explicou Filomena. Moitos pais deixaban ir camiñando ata alí os seus fillos homes, pero desta parte nunca foi ningunha rapaza. Ou sexa, que por estas aldeas ningunha muller adulta sabe ler nin escribir. Algunha sí. Algunha? Sí, 3 ou 4 que eu saiba. A esas aprendéronlles os irmáns. Ao día seguinte, Carlota falou co seu compañeiro Leandro sobre aquel tema. Estou pensando en poñerlles clases ás mulleres, díxolle. Fora do horario lectivo, naturalmente. Eu non sei, nunca se fixo iso aquí. Farío eu soa, pola miña conta. Nese caso, aínda que por outro lado, que se cadra as autoridades académicas non o autorizan e aos homes pode non parecerlles ben. Que teñen que ver eles nisto? Deberían estar contentos de que as súas donas ou irmáns poidan aprender agora o que non puideron de nenas. Si, quizáis, pode ser contraproducente interromper o ritmo habitual das tarefas agrícolas con iso. Carlota coñecía ben o seu compañeiro. Cavilou que despois de 15 anos poñendo clase alí, a forma de pensar de Leandro xa comezara a asimilarse á do resto da veciñanza. A primeira xestión fixo en Pontevedra. Un venres adiantou o seu regreso á cidade e presentouse na Dirección Provincial de Educación. Despois de preguntar a varias persoas, entrou nun ostentoso despacho coas paredes cubertas de libros, onde foi recibida por un vello fraco e lanzal que a observou cuns ollos vivos, levemente riseiros. Mentras Carlota lle explicaba o que pretendía facer, o home asentía. Cando rematou a explicación, permaneceu uns segundos en silencio, como se necesitase matinar no que acababa de oír, e de súpeto ergueuse e foi coller un libro nun dos estantes situado ás súas costas. Abriuno e examinou durante uns minutos as súas páxinas. Só estaba vendo onde queda xeográficamente o lugar do que vostede me está a falar, explicou, sen apartar os ollos do papel. A continuación, díxolle que a proposta non encaixaba dentro das normas do sistema. Por un instante, Carlota pensou que alí estaba destinada a morrer a súa idea. Pero tampouco está prohibida expresamente, recuncou o seu interlocutor. Así que non hai obxección. Asinareille unha autorización para que poida utilizar as instalacións da escola despois do horario das clases. Á volta, 2 días despois, Carlota deulles a todas as súas alumnas unhas notas para que lles las entregasen ás súas nais, así como ás veciñas que non tivesen fillas existindo á escola. Por consello de Filomena, na nota non explicaba nada, únicamente convocaba a todas as veciñas a unha xuntanza na escola para os seguintes xoves ao rematar as clases. Despois de observar o entusiasmo co que as rapazas levaron o recado e dixeron logo que o transmitiran, non lle sorprendeu que o día da xuntanza aparecesen máis de 30 mulleres dispostas a escoitala. De pé, arrimadas ás paredes ou sentadas sobre os pupitres, observou as miradas das concorrentes que durante a seguinte media hora as coitaron con expresión dócil, atenta. Desde a máis nova, que non terá nin 20 anos, ata as máis vellas, que seguramente serán xa aboas, entenderon que as estaba desculpando de antemán polo seu pasado sen ensino, que as comprendía e que, a pesar de ter estudos e máis coñecementos académicos, tamén son unha delas. Creo que nese senso conseguín transmitirlles o que desexaba, escribiu no diario. Despois de falar, concedeulle a palabra á súa primeira alumna e Filomena, ata ese intre unha máis entre as asistentas, apenas próxima á mestra, comezou a contar como aprendera a ler e a escribir, a sumar e a restar en tempo de nada. Ao remate da xuntanza, as mulleres foron marchando, despedíndose con sorrisos apoucados e escasas palabras. Creo que a aula da escola nos vai quedar pequena cando empece con isto a próxima semana, dixo Carlota. Eu non estou tan segura, respondeu Filomena. Por qué? Porque agora volven para as súas casas. Claro, a onde van volver senón?
Sí, e nas casas están os maridos e os rapaces e os traballos. Dentro de 2 días xa non se acordarán do falado hoxe aquí. Ou acordaránse, pero pensarán que iso está ben para aquela veciña ou aquela outra, pero non para elas. Este é o primeiro fragmento. Vou ler un segundo fragmento desta mesma novela, Todo canto fomos. No primeiro intre, pensou que a madre Fernanda lle dixera aquelas palabras para castigala polo seu mal comportamento. Nada máis oíla, Maribel estivo a punto de dicir que non lle facía falta esa lección porque xa sabía o que fixera mal. Daquela levaba unha semana de novo no hospicio, despois de que a familia a devolvese alí. Na súa ausencia cambiaran case todas as caras que a rodeaban. Marcharan os rapaces e rapazas que coñecía e viñeran outros novos. Entre eles volvía a ser a maior, a única que non compartía xogos nin costumes cos demais. Só a presencia de Matías, imperturbable no cumprimento dos seus labores na horta e na casa, lle achegou un pouco de consolo. Pero nin siquera el conseguiu reprimir un xesto de mágoa e contrariedade cando a viu aparecer de novo pola casa. Estiveches 6 meses con esa familia, díxolle o vello Matías. É un prazo demasiado curto para devolverte. Cando oíu esas palabras, Maribel xa deixara atrás a ilusión de que outros pais a levasen con eles. Nos 3 días que pasaran desde o seu regreso, conseguira facerse con máis forza ao ritmo da casa común. Ser a maior tiña as súas ventaxes, matinou. Ela era quen levaba da man os máis pequenos, quen os axudaba a comer algunhas veces e quen os consolaba ou xogaba con eles cando choraban. En certo modo, era como ter á súa disposición un grupo de bonecos que posuían movementos de seu. Así que cando a madre Fernanda lle dixo a semana seguinte que debía ir con ela para ver se tiña a sorte de que outra familia a levase, Maribel estivo a punto de negarse a acompañala. Non lle facía falta ese castigo de contemplar como a parella de descoñecidos escollía outra rapaza de menor idade despois de a contemplar a ela. Con total indiferenza, entrou da man da madre Fernanda na sala de visitas onde agardaba a parella de visitantes. No primeiro intre lanzoulles unha mirada fría, baleira de calquera intención de agradar. O home era alto e delgado, vestía un traxe gris e unha gravata azul cun nó descoidado, mal composto. Á súa beira, a muller formaba con el unha simetría case perfecta, un pouco menos alta e un pouco menos delgada, lucía unha melena loura recollida e mostraba un leve sorriso dirixido a Maribel. Ela non respondeu ao sorriso. A madre Fernanda explicoulles entón que a nena levaba alí moito tempo e que estaba un chisco asilvestrada. Pero polo demais é unha nena excelente, dixo, e repetiu, excelente. A parella de visitantes non lle sacaba o ollo de encima. Semellaban a observar con todo o interese cada un dos seus xestos e movementos. Sabe sentar á mesa e máis as normas elementais da educación? Preguntou o home. Por suposto, dixo a madre Fernanda. Nese aspecto non terán vostedes ningunha queixa, podo asegurárllelo. O único problema que ten esta rapaza é que non coñece o cariño familiar e está retraída. Por veces, incluso, é un pouco arisca. Pero nada que non se poida remediar coa firmeza dunha boa educación. Ben, o terceiro fragmento que vou a ler pertence á novela Eternity, Premio Repsol no 2021. A eternidade xa non é o que era. Cando oín por primeira vez a frase na voz de Dalmao, non podía imaginar que antes dun ano eu mesma acabaría por suscribila. Nese intre, o único que me provocaron as súas palabras foi unha aguda sensación de contrariedade. Entón pregunteime que facía eu ali, entre aqueles 4 descoñecidos, tratando dun proxecto que de repente se me figurou a idea disparatada duns ilusos que acababan de abandonar a adolescencia. Porque iso é o que eran, 3 mozos e unha moza de 23 anos, aos cales aínda non lles chegara o momento de se dicir a si mesmos que isto de ser adulto era máis divertido desde fora. Durante un intervalo da conversa en que eles se puxeron a falar de cuestións máis técnicas, o meu pensamento volveu ás cavilacións que non deixaban de amolarme nos últimos tempos. Definitivamente, a miña vida estaba indo á valga, sen outro rumbo que o marcado polas precarias oportunidades laborais. Ás veces, contemplaba os 10 anos transcurridos desde que rematara o posgraduado en traducción literaria e intentaba adiviñar en que intre os retos persoais se transformaran en ofertas rutineiras de traballo. Pensaba na traducción que fixen de Nightwood, de Juna Barnes, para unha pequena editorial que converteu a miña satisfacción ao entregar o resultado no comezo dun calvario para cobrar o que asinara no contrato.
6 meses de chamadas e correos electrónicos ao editor e a ameaza final de o levar ao xulgado para conseguir que me pagase representaron a miña particular graduación na xungla de Economía. Iso ocorreu no terceiro ano tras rematar o máster. Ata entón, os traballos que fixera eran puramente alimenticios, traducción de folletos comerciais, de ofertas contractuais de empresas estranxeiras e de libros de instruccións de aparellos e maquinaria. Directa e inversa, galego-castelán, castelán-francés, inglés-castelán. O meu título de traducción e interpretación estaba adquirindo así a dimensión práctica que a miúdo pregoaban nas súas clases os profesores da facultade. Despois da traducción de O Bosque da Noite, con todo, as miñas aspiracións profesionais tiveron que baixar uns cantos chanzos para axeitarse a unhas expectativas máis modestas. Dein considerar que era algo pasaxeiro, na espera de novos proxectos que me reenganchasen ás brillantes ilusións coas que principiara a carreira. Pero nos 3 anos seguintes a sorte volveume traer máis documentos comerciais mesturados con algunhas clases de inglés e de francés que impartín nunha academia a alumnado de secundaria e do bacharelato. Dese xeito, cheguei aos 30 sen acadar ningún dos obxectivos que me propuxera 12 anos antes. Traspasada esa cifra máxica, intentaba consolarme coa idea de que xustamente aí comezaba a idade para escribir unha novela. Esa era outra das metas que acubillaba desde a adolescencia, aínda que ata entón o resultado se reducía a unha dúcia de relatos que non atoparan editor. Nese senso, o combustible que alimentaba o meu ánimo estaba feito coas historias desventuradas de todas as escritoras e escritores que conseguiran erguer unha obra perdurable no medio da penuria material. Kafka, Poe, Balzac e J.K. Rowling prendían na miña memoria para ancorarme ao teclado, afondando durante horas, liña a liña, na superficie branca da pantalla. Rara vez se producía un achado expresivo de suficiente entidade como para reconciliarme coa esplendorosa imaxe que me fixera da miña propia capacidade creativa. Daquela, a idea que me empurraba viraba sobre si mesma. Aí era cando me dicía que a precariedade e a escaseza só forman parte da lenda que o público gusta de lle atribuir á vida dun escritor como recompensa que converte o seu éxito nun premio xusto e merecido. As persoas somos así de sentimentais, sempre dispostas a atopar unha fisgoa na realidade a través da cal outorgarlle un sentido trascendente á pura continxencia dos acontecementos.